Benvidos outra vez á Mostra do Encaixe, esta edición 27 xa, que levamos 27 anos celebrando unha mostra que traía como novedade 17 delegacións estranxeiras, que son a primeira vez que visita Japón, volve a India despois de moitos anos, os encontros de encaixeiras con 200 palilleiras todos os días e a sala de desfiles pois abarrotadas, co desfile de firmas, o concurso de jóvenes diseñadores, grupo A, grupo B, e o Peque Encaixe, que é unha cousa das que máis lle gusta casi a todos os visitantes, desfilar as nosas nenas, que son as nenas das escolas de Palillo, ao mesmo tempo foron as nenas que foron as protagonistas do cartel, e bueno, un pouco que disfruten tamén das actividades paralelas que temos durante a mostra. Hai kayak, hai surf, hai vela, hai regatas de remo e charangas todos os días recorrendo as calles de Camariñas, ou sea, unha visita que non se pode perder en Semana Santa.